Estamos encantados de vir unha vez máis aquí. Novo disco, novo ano e nova xente, o lo que vexo. Estamos presentando nuestro novo disco Civil Fast Brigade porque somos un equipo, somos un grupo ben pertrechado detrás das nosas armas sonoras cargadas de ideoloxía e de contido intelectual, amigos e amigas. ¿Estamos preparados? ¡Vamos a los escolta! We got the will and whatever you
amigos y amigas. Seguimos para bingo, un temita clásico, esto chamase TNT. Moitas gafas, sí señor. Pero más de batería y... Bueno, sí, esto, como diría ¿cómo se chamaba aquel? Albert Rivera. Escuitades eso? Eso é o que queremos, amigos. Xa o pon por aí en todas as columnas. Respecto para os... Respecto para os músicos, amigos e amigas. Eso é algo moi de agradecer nestes tempos.
E que estedes silenciosos e que estedes respetuosos. Eso non sabedes canto nos mola aos músicos. Ponnos moitísimo. Moitísimas gracias, amigos e amigas. Bueno. Como vos decíamos ao principio, somos un grupo intelectualmente armado. Isto que vamos falar agora nesta canción fala un pouco diso, de como estar formados, informados, pero nunca conformes. É necesario
para loitar por unha sociedade máis xusta. Isto chamase Are You on Their Side? Sí, puedes aplaudir, perfectamente. Amigo Rubén. Obrigadísimos. Isto que ven agora chamase No Time to Waste, porque non hai tempo que perder, amigos. Canto antes acabemos, no. No Time to Waste.
Muchísimas gracias, amigos, amigas. Se vai nos levar un tempo. Esta que ven agora chamase Be Real, os máis expertos coñecedores de Mun Cresta, lo que poden tararexar esta. Passing over to enough to express your intentions.
é para menos, amigos. Isto trátase de ser auténtico, de ser real, be real, que non é ser riñón. Eso é do que se trata, como as bandas que estamos aquí hoxe. 20 anos na puta carretera. Sabedes que os anos en música vídense como os cans. Facede as contas, canto tempo leva unha banda na carretera. Pero non só os músicos. Quen nos dá cubillo? Quen nos dá aloxamento? As salas como esta, Canto tempo leva isto? 20 anos tamén, coetáneos, amigos. Non é casualidade que hoxe haxe unha festa e que esteades vos todos aquí. E incluso atreveríame a decir que vos esteades hoxe aquí nunha cidade como a Coruña con 5 ou 6 concertos de primeiro nivel, as salas estean así. Así que un aplauso para vos. Atrevo a decir máis, que esteades aquí un acto revolucionario. Sí, amigos. Por qué? Porque habendo que hai, moitas veces a xente só lixo que lle ofrecen, verdad? Pero vos estivestes preocupados e preocupadas de buscar isto para o voso ocio, para o voso entretemento, para a vosa diversión, chamadelle incluso subcultura, non nos vamos a ir moi arriba. Entón, isto é un acto revolucionario porque estamos rebelando contra a información canalizada. Nós non saímos en tendencias de YouTube, nós non saímos en tendencias de Spotify, nós estamos na programación da puta Mardi Gras. E de máis salas. E hoxe estamos con uns compañeiros, con uns colegas, con uns camaradas, uns brigadistas como nós, The Flying Luras. Que non será a primeira vez que toquemos xuntos. Haberá para máis. Bueno, amigos, pouco máis teño que decir. Bueno, teño moito que decir, pero este é un concerto e temos un pouco de prisa. Así que grazas, amigos. Outro momento para a política, haberá tempo para todo. No, pero... Bueno. É que tendo a Abel Caballero en Vigo, estes discursos saen así como nada. ¿La vicealcaldía? No, un Cristo, sálvame.
Bueno, sálvame. Eso te doy muy profundamente. ¡Oh, gran hermano! Usted está tocando un gran hermano. Yes. After a while, you felt fine. And I told you you have. I told you would be well. No, but you didn't get it all. Went home, you went to school. And my friends are nice to you. But you look like yourself. You didn't know you didn't wait. Yeah, so I have to spell on you. Sí, señor, moitas gracias, amigos e amigas. E agora chega un momento complicado, un momento de implicación, de compromiso. Todos seríades capaz de letrear Monkresta en inglés, eu creo que é doado. M-O-O-N-C-R-E-S-T-A. A ver se vamos pillando, amigos e amigas. Esto chamase Here We Are. We got the funk.
CRESTA, sí señor. ¿Y vamos a ir concluyendo o qué? Precalentamiento, falta el concierto. ¿Cuánto nos queda por ahí? Una hora. ¿Estamos ahí a piques o qué? No, un poco más. Vamos a lo, hermanos y más. A ver, por favor. His feet.
together. Give it away now. La batería desde o Marco de Valdeorras, Manu Jade. Señoras y señores, Muchas gracias, amigas y amigos. Continuamos con un hermoso tema llamado The Sound of the Mountain. es una pena que
¿Votamos ya otro o qué? Bueno, non hai que olvidar que temos aí a venda discos, camisetas. E tampouco me quero olvidar de quen está aos mandos técnicos de todo isto. Diego Basadre. Un aplauso para Diego Basadre. Coa estimable colaboración de Paco, técnico residente da mítica Mardi Gras. Bueno, amigos. Nos ponemos un pouco melancólicos. ¿Queréis vos poner un pouco melancólicos? No. Hostia, por lo que mola esto. Hostia, marcha esto. Marcha, vamos por ahí. Pois un bolo moi emotivo para nós compartir escenario con xente tan veterana, tan curtida e tan guai, joder, como os Fray Luras, Fray Luras, que pasa? Botamos yo outro aeronáutico? Vamos, ópalle. Oye, que silencio, eso mola un mogollón. Ya vos dicía, excítanos mogollón os músicos. Porque es un tema de respeto, un síntoma de educación, de cultura, de ganas de estar receptivos e receptivas. Y dime. Someone's calling on my phone. I can hear it's all for ringtone. I pick up the cell, I say hello. Misfortune always comes again. I can hear the tone of his voice.
my phone and tell myself I must be strong. It's time to repack stuff and go home. Misfortune always comes again. Misfortune always comes again. Misfortune always E despois de poñerse así un pouco melancólicos, facemos un canto ao amor. As cancións de amor de Moncresta non son as que acabades de escoitar, son outras máis poderosas. Somos amantes con brío, amantes con calor, furor, horror a veces. Así que aí vai unha de amor. Sailor, sea, sail and wind. Contra vento e marea, amigos e amigas. Ímonos despedindo. Ata sempre. Mardi Gras. Grazas por vir.
Put your hands up. Put your hands. Put your hands up. Put your hands up. Bueno. Sí, señor, íbamos marchando, amigos y amigas. Un placer vir aquí a Mardi Gras. Estamos como na casa. Dios mío. Sois fantásticos. Ahora eso sería, hostia, que reventáramos con merchan. Eso ya sería a de Dios. Ready? Put your hands on. Alright. Put your hands on. Put your hands.